O PP volve poñer sobre a mesa a comarcalización dos parques de bombeiros da provincia de Pontevedra. Iso suporía que os bombeiros municipais de Pontevedra e Vigo, que actualmente só prestan o servizo neses territorios, ampliasen o seu campo de actuación a outros municipios próximos. Os populares aseguran que a Xunta ten boa predisposición para levar a cabo este proxecto e acusan á presidenta da Deputación de Pontevedra de obedecer únicamente ás ordes do alcalde de Vigo. O PP installe a Carmela Silva que exerza o seu peso político e demostre que é ela que realmente manda no ente provincial. Nos o que si temos claro é que se isto non se fai, non é nin por culpa do alcalde de Pontevedra, nin por culpa da Xunta, senón que a única responsable é a presidenta da Diputación por obedecer as ordes do alcalde de Vigo, que todo o mundo sabemos que o alcalde de Vigo non aposta pola comarcalización dos parques de bombeiros. Acompañados por varios alcaldes populares da zona, o Grupo Provincial do PP anunciou que van presentar unha moción no vindeiro pleno da Deputación para que o organismo provincial asuma esa transformación dos parques de bombeiros de Pontevedra e Vigo, implicándose tamén no seu desenvolvemento económico. Segundo os populares, o que se trata é de evitar desgrazas e garantir que os bombeiros cheguen a tempo ás emerxencias. É un problema que se pode dar en calquer momento. Víamolo fai moi poucos meses, cando había distintos incendios no Concello de Pollo, vímolo en Tenorio, vímolo outro día con ese concelleiro de Ponte Caldelas. Logo eu creo que isto hai que solucionalo xa. Temos unha oportunidade histórica, hai unha sensibilidade especial por parte da Xunta. Nos o que vamos a levar a este pleno é unha moción que en este caso o que lle pedimos á Diputación é que se suma a eses concellos, que se suma o que están facendo outras diputacións, porque tamén sería bo para os propios bombeiros. A comarcalización dos bombeiros proposta polos populares busca reducir as denominadas zonas de sombra do mapa de emerxencias de Galicia, un deses puntos con complicacións e o Concello de Moraña. Hoxe estou aquí para solicitar que desde a Diputación se retome este caso de comarcalización que propone ahora a Xunta de Galicia e que, bueno, que é un gran exemplo en Galicia que todas as diputacións pois estén de acordo con este gran proxecto que sería pois un proxecto moi importante neste ano 18 para todos os concellos e para todos os veciños. O Goberno da Deputación de Pontevedra responde aos populares que para levar a cabo as comarcalizacións primeiro hai que falar cos alcaldes afectados, é dicir, cos rexedores de Vigo e de Pontevedra, os que pertencen aos parques municipais de bombeiros. Ademais, dende a Deputación aproveitaron para cuestionar o modelo de comarcalización proposto polo PP porque seguiría deixando zonas de sombra sen cobertura e tamén seguiría sen cumprir os tempos de resposta.